segunda xornada consecutiva sumando, pero ainda falta por chegar esa ansiada victoria, non? Sí, en líneas xerais creo que facemos un dos partidos máis completos desde que cheguei eu. Penso que se xogamos contra outro rival de menos entidade co Compostela, hoxe co nivel que demostramos prácticamente en todas as facetas do xogo, gañaríamos. Temos que pensar que temos diante un equipo con futbolistas enormes, un campo moi grande que non estamos acostumados, unha superficie que tampouco estamos acostumados, e penso que o equipo non se lle pode pedir moito máis. Si un pelín máis de tranquilidade, aspectos do xogo que se poden mellorar, pero a situación é tan complicada que a veces é difícil conseguilo. Claro, non sei, o sea, as túas sensacións no estado da clasificación hai que traducirse en puntos, non? Imagino que esa será a prioridade agora mesmo. Sí, pero esa é a dificultade. Ao final, como veño dicindo de fai bastantes semanas, cando un equipo está aí abaixo é por algo. Si que o Lugo B, consigo moito, está facendo grandísimos partidos e non dá gañado. Nós cada vez facemos máis cousas, ganamos duelos, estamos presionando arriba, a un equipo como o Compostela que ten balón, que ten posesión, que ten calidade, presionarlle tan arriba os 90 minutos, facerlle dudar, que perda valós, creo que é de un mérito enorme. Si estuvera empezando a Liga, diríache, despois deste partido, das sensacións dos últimos partidos, de que íbamos a facer unha boa tempada. O feito de que só rematase o equipo con 3 cambios dá idea de que non satisfeito co traballo dos xogadores. Sí, por suposto, ao final cada partido ten os seus xogadores, ten o seu equipo e ten os seus momentos. Eu vía que os xogadores que estaban xogando este partido estaban dando un rendemento moi alto, e o que sale ten que dar como mínimo ese rendemento ou melloralo. Se eu non son capaz de velo, non fago os cambios. Estou a gusto e contento co que hai. Non era un tema de buscar cambios para encontrar a victoria. Cos xogadores que estaban no campo pudimos encontrar a victoria igualmente. Por lo tanto, ao final, tens que ter no campo os xogadores que che dan as mellores sensacións para cada momento. E para este momento, penso que os mellores xogadores son os que estaban no campo e os que saliron. Que trocou en xeral no partido no descanso? Porque semellaba dende fora que a primeira metade foi non unha tumba aberta, pero moitas ocasións en ambas áreas, e a segunda metade costou un poquinho máis, non? Bueno, unha das cousas pode ser a fatiga, non? Outra, bueno, vas cambiando cousas, lóxicamente nós seguimos indo arriba, pero hai un momento que lle digo aos xogadores que cando xa arriba non podes recuperar, tens que reubicarte nunha posición que sea de seguridade, e penso que o fixemos ben. Incluso fixemos un cambio táctico, creo que a mitad da segunda parte, que foi xa meter máis a Remeseiro no medio do campo para reforzar e saltar a presionar con Palomares, Iago e Pedrosa máis descaradamente. Creo que non saliu ben. Bueno, a fatiga dos xogadores, o nerviosismo dos xogadores, porque non sabíamos que o Compostela necesita gañar para manterse arriba. Eu sei o que estar arriba todo un ano, para estar arriba tens que gañar cada domingo. Por lo tanto, se nós estamos con nerviosismo e con preocupación por a victoria, eu sabía que se o partido se alargaba ao 0-0, que a eles podíalles pasar o mesmo. Ese troco de Palomares entra no campo por Alex Boedo, en principio é un xogador defensivo por un ofensivo, pero que o primeiro balón prácticamente que toca Palomares casi se converte en gol. Bueno, eu creo que eso é un pouco a lectura de cada un. Palomares é un lateral dereito e Boedo é un extremo, pero é que hai laterales dereitos que poderían ser extremos. Eu vin que para este partido Palomares podía nos dar moitísima forza aos espacios, centro, ten moita calidade, ten moita velocidade, ten un contra un, e de feito estuvo a nada de ir de inicio. Foi un cambio de última hora. Hubo unha xogada polémica que protestou moito o Bergantiños, no que semellaba que o árbitro ia sacar un segundo cartón amarelo a Martín, garda o cartón no peto. Como viches o... Bueno, eu a verdade que estou tan metido nos partidos que hai cosas que se me escapan, e esta sí que vinga a protesta, pero
que queres que che diga? Ao final eu entendo que hai tensión nos dous equipos, os árbitros tamén están con moita tensión, non sei, eu que sei é que con nosos árbitros están sendo moi estrictos no que vai de temporadas, eu que vexo, o sea, non temos bueno, eso que teñen outros equipos, temos árbitros estrictos.